Agarimada polo vento. Alegre pico do orvallo sobre mi se ven pousar. Eu son a espiña de toro. A espiña de toro son andantes. De que teña cara feia? Nunca fixe ningún mal. Feridora! Juro-lhe que não matarei. Qual o seu mais patrocinador? Deixa mais vir. As suas espinhas
que este algo anarquista, unha separatista, unha vagabunda, unha drogada, unha espella de Malibín, unha pericona, ese é o que este. Señor recaudador, señor recaudador, ven, ven a comprar os trabucos a esta espella rebelde. Oye de Carvalho, la feia, asesina, estarás.